Retomamos la crónica xudicial. En Santiago comezou hoxe o xuízo a un mozo de 26 anos acusado de homicidio en grado de tentativa por presuntamente apuñalar un menor de idade. Foi durante unha liorta fronte a unha discoteca compostelá en xaneiro do ano pasado. O acusado recoñeceu que participara na pelexa para defender un amigo, pero negou que fora o autor das coiteladas que lle custaron o bazo á vítima. Alega que el mesmo foi agredido cunha navalla. Os feitos sucederon o 8 de xaneiro de 2023 fronte a unha discoteca no Ensanche Compostelán. O acusado, que tiña 24 anos daquela, asegura que saiu da discoteca, viu un amigo enleado nunha pelexa con varias persoas e que interviu para defendelo e para intentar disolvela. Durante a liorta asegura ter visto dúas navallas e que alguén o agrediu cunha delas, que se decatou despois, cando viu o sangue no suadoiro que levaba. Di que el colleu unha navalla que caeu no chan, pero nega ter acoitelado a vítima. Cuando yo veo el pincho, ya estoy herido. ¿Qué pasa? Yo cuando veo el pincho, o sea, él se le cae. Yo solo cojo, le digo, vaya, un poco, tiene el pincho. Ahí yo me muevo un poco, es cuando me veo herido mía. ¿Cuántos pinchos vio? 2. A vítima, que era menor no momento dos feitos, asegurou que non pode identificar o autor das coiteladas no medio da trifulca. Decatouse minutos despois, cando sangraba e se esvaeceu. Tiveron que extirparlle o bazo. Durante a vista declararon os axentes que interviron tras a liorta. Detiveron o acusado aos poucos minutos preto do lugar da agresión, grazas á descripción que deran varias testemuñas, pero non levaba ningunha arma branca. Das 4 testemuñas que declararon hoxe, ningún viu claramente a agresión, pero un deles é clave para a acusación porque asegura ter visto como o acusado collía unha navalla cando saiu da discoteca. Persona que no pertenece, digamos, a los grupos que estaban enfrentados, una realidad que no se puede negar que había dos grupos enfrentados, y que con toda claridad identifica que va a un canalón en las proximidades y coge directamente un puñal o lo que le pareció que era un puñal y se dirige hacia ellos, ¿no? Eso, junto con la prueba objetiva, que es la de ADN, entendemos que nos da base suficiente para continuar con la acusación en los términos efectuados. A vista continuará mañá. Presentaránse probas periciais como as do ADN do sangue que había no suadoiro do acusado. Determinarán se era súa ou da vítima. A Fiscalía pide 9 anos de prisión pro acusado por un delito de tentativa de homicidio.